Que tal? Boa tarde, benvidas, benvidos a este novo encontro do Pixel a Feira, no que nos imos a poñer curiosos e tamén divulgativos. Que gusto dá ter este espazo cheo, con eses aplausos antes, porque vou presentar a esta persoa que teño a miña dereita, aínda que case non precisa presentación. Os videoxogos son tamén arte, son cultura, e chegan a ser historia, moitos deles fan historia. Son creana e utilízana, emprégana, pois, para todo tipo de elementos, non? Para todo o que forma parte da narrativa, da ambientación, a creación de personaxes, chegando a ter moitísimo peso no desenvolvemento do propio xogo. Incluso hai videoxogos que se converten nun elemento divulgativo, divulgador. É o caso da ultracoñecida saga do Assassin's Creed, que nas súas xa 14 edicións foi evolucionando nese uso da historia, dos ambientes, das ubicacións. Hoxe en día incluso emprégase como elemento divulgador ou de formación nas aulas. Pero como fai, con que fidelidade, con que finalidade tamén, non? E incluso que repercusión tivo, e que polémicas houbo de por medio, son as preguntas que nos facemos e que mellor para respostalas que Miguel Ángel Cajigal, historiador de arte, divulgador de arte e historia, autor da triloxía Outra Historia, colaborador en medios, en fin, poderíamos estar aquí falando do currículo moito tempo. Benvido, Miguel Ángel. Moitísimas gracias, Lara. Bueno, dicíamos que a historia pode chegar a ter moitísimo peso nun videoxogo, pero claro, de que xeito, non? Hoxe falamos do Assassin's Creed. Antes de entrar en cheo en cada un dos xogos, dos 14 xogos principais, digamos, hai algo chamativo desta saga que a distingue, eu penso, que é precisamente como foi evolucionando nese uso, non? Porque non é o mesmo o primeiro episodio que os que viñeron despois. Eu penso que Assassin's Creed é unha saga moi interesante precisamente porque a medida que a empresa principal responsable do desenvolvemento da saga se foi dando de conta do que tiña entre mans, que tiña unha dimensión evidente de ocio, da que, bueno, se queredes podemos falar despois, pero non imos falar de xogabilidade ou aspectos técnicos, sino hoxe imos falar só da parte histórica e artística, pero deronse de conta de que en realidade a historia era un componente moi grande dentro da saga, non máis grande do habitual, nunha etapa na que todavía este tipo de superproduccións non adoitaban a estar tan respaldadas, digamos, por estudos históricos, polo menos este perfil, vale? Sí que había videoxogos, sobre todo de estrategia militar no mundo romano, isto moita xente xa saberá por onde vai os tiros, que tiñan un nivel de análise histórica enfermizo, pero absolutamente enfermizo, cousas de tipo, es que hai un paper que publicou un pavo de Rumanía que dice exactamente esto que se ve en el videojuego, que é un pouco de nivel un pouco extremo, pero Assassin's Creed é unha saga bastante comercial, non é un xogo tan específico ou tan de nicho como poden ser eses xogos nos que xa había unha presencia da historia tan grande. Entón, para min é moi interesante ver como a medida que foi avanzando a saga, foi gañando peso histórico e, sobre todo, a historia empezou a ser unha parte moi importante no desenvolvemento dos propios proxectos. Temos moito que debullar e non moito tempo. Así que, se che parece, metémonos en fariña. É certo que a saga pasa por diferentes períodos, pois, dende a Revolución Industrial, Renacemento, Antiga Grecia, pero imos facelo por orde. Ímolo facer cronolóxico según saíron os videoxogos. Segundo saíron. Empezamos por 2007, Ubisoft lanza Assassin's Creed. Aquí sí que se tomaron algunha que outra licenza, non? Moitas. A ver, o primeiro videoxogo, canta xente de aquí xogou Assassin's Creed primeiro? Sí, bastantes, vale. O primeiro videoxogo tiña como cousas que molaban moito e cousas que eran un torrao. Estamos todos máis ou menos de acordo? O sea, a idea brillante de facer unha especie de estética medio ninja, logo introducir ese elemento parkour e facelo nun mapa bastante amplio, era moi excitante, pero ao mesmo tempo tiña cousas como moi repetitivas, non? Sobre todo no primeiro xogo, botabas moitas horas trepando a sitios. Fala por experiencia propia, porque aparte de historiador, pois claro, xogador tamén. Entón, ao final, estaba a salir un pouco tal. E claro, a historia en sí xa ten un repouso moi grande sobre o que é a historia real, non? Esta idea do mundo templario, esta idea de Oriente Próximo, entón tes un protagonista que está un pouco a camiño entre os dous mundos, aproveitando moitas cidades do mundo islámico, pero que realmente na primeira entrega da saga non se fixo tampouco un deseño super exhaustivo desas cidades, pero sí que había aí algo
que eu penso que a propia empresa Ubisoft se deron de conta de que aí había chicha. E aí chega un punto de inflexión, ¿no? Que no segundo episodio desta saga, aí sí que notamos unha diferenza. A ver, o segundo episodio, pa min é o mellor, salvando todos os problemas técnicos e todas as melloras evidentes que viñeron despois, pero eu a primeira vez que encendía a videoconsola e puxen o Assassin's Creed 2 foi como, hostia, Renacemento claro, italiano. a sudar. Deronse de conta de que cando ti tes un mapa para explorar, e sobre todo tamén hai que entender que estes xogos avanzaron moito ao pé de que foron avanzando as propias xeracións de videoconsolas e de medios técnicos, non tiña por que ser un mapa aleatorio ou estandarizado, sino que se podían basear nun mapa real. Entón, tiveron a idea maravillosa de escoller a cidade máis maravillosa do mundo, que é Florencia, e colocar a acción en Florencia. Claro, para un historiador de arte isto é como que te dá un ataquito al corazón. Entón, claro, empezas a explorar o mapa como un imbécil, o sea, empezas a matar xente simplemente porque te queres subir a aquela torre e agora non podes. Entón, a ver, a cantos teño que matar para poder subirme a aquela torre? Entón vas calculando. Tamén aparece Venecia, o sea, xa para redondear e para regodearse. Entón, claro, ir a varias cidades da Italia do Renacemento, que algunhas están moi parciais, por exemplo, Monterrilloni, que sabedes que é o sitio donde reside o protagonista, existe realmente. Tal cual como aparece no videoxogo, porque é un pobo moi pequeno. De feito, cando pasas co tren, que pasas ao pé de Monterrillón e ves as torres, e a xente se asoma a ver as torres dende o tren, porque todo o mundo que xoga o videoxogo coñece perfectamente o lugar, pero sobre todo o punto forte era esa idea de o Renacemento, meter o Renacemento italiano. Podemos dicir que quen non coñeza, non tive a oportunidade de viaxar a Italia, ver as cidades nas que naceu o Renacemento italiano, pode facerse unha boa idea de como son, da arte, aínda que igual non con tanta fidelidade, non, como episodios posteriores, pero sí que transmite ese ambiente, ou claro, non. A idea é esa. Logo hai moitísima estandarización, non? Hai unha cousa que me encanta. Bueno, agora Florencia se parece á Florencia do videoxogo, pero unha cousa que mola do videoxogo é que hai xente na rúa todo o tempo. Ás 4 da mañá hai xente na rúa, que é unha cousa un pouco extraña no Renacemento italiano. Aparte que hai luz, que ti ves na rúa. No Renacemento na rúa non se veía. A xente cando se poñía o sol se iba a súa casa. O normal non era salir por aí. Pero xusto agora que é hiperturística, pois tamén é como Assassin's Creed. Vas por Florencia e ás 4 da mañá hai xente pola rúa, non? É unha cousa un pouco rara. Pero é cando tamén introducen un intento de que algúns elementos históricos e artísticos entren no xogo. Coleccionas obras de arte, é unha parte moi interesante, explícante algunhas partes, aparecen personaxes históricas como Leonardo da Vinci, que ten un papel bastante importante, como os Medici. Entón esa narrativa está moi ben desenvolvida, e aí é cando eu xa coñezo xente, eu non o fixen nunca, pero sí coñezo xente que se levou a videoconsola a clase para ensinarlle o seu alumnado Florencia co Assassin's Creed. En certo modo é unha ousadía, porque o Renacemento, estas cidades, o seguinte episodio, Brotherhood, tamén, non? Tamén en Italia, claro, está ultra representada, fixéronse moitas películas, series, libros, é dicir, non debe ser un desafío tamén atreverse con este espazo, non? Este tempo. Eles apostaron por esta etapa renacentista moi forte, sobre todo porque está moi ben documentada. Entón, claro, se ti queres ambientar o Assassin's 2 en Burgos no século XIV, estás fastidiado, porque hai moi pouca información en realidade de como era Burgos. Pero é que hai mapas de Florencia do Renacemento e hai mapas de Venecia. Entón, é coller o mapa, estandarizar, tampouco nos flipemos, a Florencia que sale no videoxogo non se parece a Florencia de verdade, pero é suficientemente creíble. De feito, eliminan máis da metade da cidade porque senón sería infinito. Amplían moito o mapa xusto en Brotherhood porque xa é Roma. Entón, en Roma, pois xa poden xogar con diferentes distritos, diferentes zonas da cidade, baseándose en mapas renacentistas e eliminando todo o que máis ou menos sabían, pero aquí nestas dúas entregas xa hai un equipo histórico moi forte que está a asesorar o deseño do propio xogo. E deronse de conta, eu penso, de que esa fidelidade histórica era un valor engadido. Non se trata de que sexa un libro de historia, pero sí que se trata de que hai unha parte importante do xogo que está baseada nas cidades reais, nos monumentos reais e na xente real, digamos. A partir de aí manteñen e incluso amplían, non, a equipa de investigadores, de historiadores, iremos falando das seguintes entregas. Tócanos, por ir avanzando, 2011 toca Revelations, aí, trasladase a Constantinopla. Non sei se hai máis difícil ambientar que no caso de Italia, por esa disponibilidade de documentación e de mapas.
eu penso, aquí me tiro un pouco un triple, que eles fan Revelations porque están empezando a pensar en dúas vías moi claras, non? O seguinte videoxogo, a Revelations, vai a cambiar radicalmente un pouco a retórica da saga, entón Revelations é un pouco como estirar o chicle dos dous anteriores, misma mecánica máis ou menos, misma dinámica, vámonos a unha cidade que tamén está moi documentada, Constantinopla, Estambul, Bizancio, vamos, a capital de Europa durante moitísimo tempo de efectos culturales e económicos, hai moitísima información, pero ao mesmo tempo tamén poden estandarizar barrios enteiros, non matarse moitísimo en algúns barrios da cidade, entón é un pouco equilibrio, non? A mí é un xogo que dende a parte histórica non me encanta tanto como a outros, pero que me parece sobre todo que eles estaban preparándose para tomar como dúas vías diferentes, non? Había dos seguintes xogos que vai ir por un camiño diferente e o traballo moi longo que despois desembocaría en Unity que xa chegaremos, non? Despois saltan a Norteamérica, non? En 2012 temos aquí a imaxe, claramente as cores nos din onde estamos e volven a aparecer personaxes históricas, bueno, Thomas Jefferson, George Washington, Benjamin Franklin, bueno, de novo tiran, non? De personaxes claro, a coñecidos. Ver, hai que entender que para moitísimos xogadores do mundo as cidades europeas están moi guai, pero querían algo máis próximo a súa casa, sobre todo en Estados Unidos. Entón aí van a apostar por unha línea moi forte que ao mesmo tempo lles permite solucionar algúns problemitas, sobre todo de xogabilidade. Estes tres xogos, sobre todo a partir do 3, melloran bastante en algúns aspectos técnicos con respecto aos anteriores, que estaban moi ben para fricar históricamente, pero había cousas que non acababan de funcionar de todo ben. Permítelles empezar a facer unha reconstrucción tamén paisaxística, non? Se xogachedes a este xogo sabedes que hai moita zona natural, moito bosque, moito río, que vai a ser algo que despois tamén lles vai a dar moito xogo para sagas moi posteriores, non? Entón aquí sí hai reconstrucción de cascos históricos, de feito está Nova York, está Manhattan nesta saga, que é un dos cascos históricos máis importantes do mundo, aínda que dende Europa nos parece unha cidade que ten moi poucos anos, pero é un casco histórico moi importante Nova York. Entón fan unha reconstrucción histórica de Nova York na saga, tamén de algunhas cidades do Caribe, sobre todo no contexto pirata do seguinte xogo. Sí, no Black Flag. Claro, entón aquí van a ir xogando como con diferentes ambientacións que igual non son tan exhaustivas dende o punto de vista histórico, pero que lles permiten oxigenar un pouquiño, non? Eu penso que isto foi como, bueno, veña, vámonos a tomar isto un pouco con calma. E che preguntar, non? Esa combinación da parte máis ficcionada, da historia, o tema piratas, aínda que ten unha base, pode ter unha base histórica, pero, bueno, xeralmente a chega é máis ficcionada, con esa outra parte, por exemplo, no Black Flag, o tema dos imperios. Entón, bueno, se logran facer ese equilibrio, ese balance entre a parte histórica e o xogo, non? Tamén Eu penso que son xogos moi divertidos, a parte histórica ten un peso máis grande do que parece, o que pasa que nos resulta igual dende Europa máis allea, porque nos colle máis lonxe, pero tamén para moitísimos xogadores lles colle máis perto. Entón, hai moita xente que lle facía máis ilusión andar trepando polas casas de Nova York que andar trepando polas casas de Florencia. Entón, eso tamén hai que entendelo. Eu penso que son xogos moi interesantes, sobre todo porque tiveron moitísima base documental para poder reconstruir o aspecto, non tanto, a ver como explico isto, non tanto o feito concreto de como era un monumento ou outro, que tamén hai algún monumento, ou algún edificio histórico, senón sobre todo intentar reconstruir o ambiente histórico, non? O ambiente histórico dun porto da época dos piratas. Esa reconstrucción está bastante ben. Ao mesmo tempo, eles con esta parte da saga tiñan un pequeno problema, é que aquí estaban a tocar territorios que xa existían en outros videoxogos. Entón, claro, entran nunha línea fronteiriza que eu penso que é o gran problema da saga Assassin's Creed na actualidade, que hai campos nos que cando entran en colisión con outros xogos que xa existen. Entón, vai haber comparativa, non? Claro, vai haber comparativa, non? De feito, cando cheguemos ao final, podemos falar deso tamén, non? No seguinte, no Rogue, segue na mesma liña, pode ser algo similar aos anteriores, neste sentido, digo. Eu entendo casi como unha triloxía, non? Entón, Rogue amplía a parte natural, é moi interesante a ampliación que fan. Penso que fan máis traballo en algún espacio que lles quedara un pouco a la carrera no seu momento, como por exemplo Nova York, pero é un xogo que eu o entendo casi como un todo. Estes tres funcionan casi como un pack, no que eles se ve claramente que están todavía a explotar ese desenvolvemento, sobre todo a parte técnica, antes de meterse en un marrón de cuidado que vai a ser o seguinte xogo da saga, que igual é o xogo que pode despertar máis polémicas. Agora, se non chega Unity, un dos xogos onde se percibe perfectamente ese esforzo de fidelidade, de mapear
En fin, bueno, hai docentes que incluso o empregan en aulas, por exemplo, para dar a parte Da Revolución Francesa. da Revolución ou do estilo gótico, non? Unity é un xogo complicado, xogachedes a Unity. Unity ten moitísimos problemas porque estiraron o brazo máis que a manga, entón se quedaron técnicamente en pelotas. Porque só a eles se lles ocurre... Claro, o que fixeron en Unity foi intentar manter un mapa históricamente máis veraz do que tiñan nas anteriores entregas en Europa. A Florencia que sale en Assassin's Creed 2 non é Florencia. É unha cousa pequena, é un Disneyland Florencia. É moito máis pequeno, ten menos rúas, as cousas están máis apiñadas. En París hai algo de síntese, pero fan un mapa moitísimo máis grande. E ademais París ten moitísimos monumentos. E se viñeron arribísima e dixeron, pois os vamos a facer todos, ou casi todos, non? Entón, claro, o mapa de Assassin's Creed Unity é unha auténtica barbaridade. O sea, é unha auténtica barbaridade. E aquí que parte gañou no teu caso, non? A do historiador aí Trepar por sitios e disfrutando mirar de cosas. ou a de xogador. Claro, a parte da xogabilidade en Unity era un pouco engorrosa. Xa pasaba, por exemplo, en Brotherhood, que ás veces estabas nunha punta de Roma e tiñas que ir a outra punta de Roma e... Cantas veces trepei por esta parede nos últimos días, non? É un pouco, buah, outra vez teño que subir por aquí. Pero en Unity hai unha parte moi tediosa e aparte hai moitos erros técnicos, sabedes que isto foi un pequeno gran problema, porque darlle soporte a este xogo era moi complicado, pero a parte histórica é absolutamente brutal. O sea, hai momentos que te subes a calquera lugar, miras as rúas de París e é flipante, é absolutamente flipante. O sea, este xogo é absolutamente flipante. Particularmente, sabedes que hai unha lenda urbana moi coñecida que vamos a desmantelar aquí hoxe, por si alguén todavía a coñece, que é o tema da Catedral de Notre Dame, non? Que se contou que, bueno, que cando ardeu a Catedral de Notre Dame, a xente de Ubisoft moi xenerosamente colaborou prestándolle o seu modelo digital de Notre Dame para que puderan usalo na reconstrucción. Vale, isto é falso, vale? O xemelo digital que teñen en Notre Dame, da propia Catedral de Notre Dame, é moitísimo máis preciso que o que ten Ubisoft, como é lóxico, e se o xogo tivese que cargar todos os datos que teñen en Notre Dame da propia Catedral, peta. O sea, empeza a botar fume a videoconsola ou a CPU. Pero sí é certo que a saga vai evolucionando conforme o fai tamén as virtualizacións do patrimonio, non? Claro. É certo que vai tamén... É unha parte que a min como historiador me parece moi interesante, non? A cantidade de datos que tiveron que tomar para facer Unity da cidade real de París e ademais darlle para atrás o reloxo, non? Como intentar desconstruir a cidade de París para volver a edificios que existían na Revolución Francesa pero xa non existen, non? Facer todos estos elementos... A Bastilla é o caso máis coñecido, non? Pero que sabemos perfectamente como era a Bastilla. Temos planos, temos imaxes... Entón, esa desconstrucción é un traballo alucinante. Eu penso que eles xa se dan de conta de que están a facer videoxogos, pero por outra banda teñen un departamento que traballa na parte histórica que é brutal. O sea, eu coñezo xente que traballou nestes xogos e que é un proceso moi complicado, porque ademais traballar en audiovisual ou traballar en videoxogos é un reto para calquera profesional da historia, porque fanche preguntas absurdas que ti nunca te plantexaches. Tipo, e onde estaba a porta deste edificio? Pois non tengo nin idea. O sea, espera que lle dea unha volta. Entón, o interesante é que hai que estandarizar, pero ao mesmo tempo hai que inventarse cousas que sexan coherentes coa historia, pero que non sabes exactamente como eran. E iso é o bonito de Unity, que ti ves cousas que evidentemente están inventadas, pero están moi ben inventadas. E iso é a parte interesante. E despois, bueno, que os traxes de Unity molan un mogollón. Porque, claro, o punto revolucionario é como moi guai, aquí introduciron moitos cambios no que a estética, a posible capacidade para tunear a personaxe coa que xogas. Entón, claro, é un xogo que eu penso que era máis ambicioso técnicamente porque o que se plantexaban dende o punto de vista artístico e histórico estaba moi por encima do que podían sacar a maior parte das máquinas coas que se rula o xogo. Tamén moi chulas as vistas no seguinte, xa nos ubicamos na Revolución Industrial, por exemplo, podes incluso subirte, non, aos tellados do Palacio de Westminster, tamén nesa liña, non? Sigue un pouco camiñando nesta mesma liña de buscar máis fidelidade. Sí, eu debo decir, igual aquí hai moita xente que está... Ou decaeu a calidade despois de Unity. Igual hai xente que está moi en desacordo comigo e debo decir que para min Syndicate foi unha decepción. Eu esperaba bastante máis. A nivel de xogar, arreglaron moitísimos dos problemas de Unity, que está guai, pero a nivel de ambientación a mí me falla un pouquiño. Aquí tiran claramente por unha estética steampunk que vai moi guai en Londres, pero hai como demasiado steampunk, o sea, como de, vale,
cando teñas dúbidas, ti mete algo que puidera aparecer nunha peli de Julio Verne. Entón, claro, se é Julio Verne, entón xa non estamos en Londres. O sea, hai como máis incoherencias históricas. Eu penso que Syndicate a mí me parece un pouquiño descafeinado. Non sei que pensades, os que xogachedes, os dous. Podemos facer unha votación a Podemos quen lle facer gustou, quen se sentiu decepcionado ou decepcionada con Syndicate. Sí? Por aí, un, dos... A quen lle gustou máis Syndicate que Unity? E ao revés, a inversa, máis... Eso é a marsellesa, os que nos gustou máis Unity. A ver, Syndicate é como máis... ten máis lógica como videoxogo. Pero a mí me dá a sensación de que a clave, sobre todo cando tes unha saga que ao final está brincando entre épocas constantemente, é que é moi difícil manter a coherencia. Entón a min Syndicate se me parece perigosamente a outros videoxogos que non son Assassin's Creed e que me dá a sensación de que introducen algúns deses elementos, incluso estéticamente, para que o xogo sexa atractivo e funcione. Entón por eso eu teño un pouco o corazón partido. E logo, claro, a mí me mola máis andar matando xente por París adiante que por Londres adiante, tamén o teño que decir. Bueno, despois, non sei se con Origins reconducen un pouco, que opinas? Porque aquí xa incluso incorporan novas ferramentas como esa enciclopedia, bueno, que pode ser empregado incluso como material didáctico, non? A ver, en certos aspectos. Origins é unha barbaridade de xogo. O sea, no momento no que sale Origins, eu penso que en Origins sí que acertaron bastante a hora de axustar a súa ambición no que querían no plano artístico cos medios técnicos. Isto tamén vai un pouco segundo como van avanzando as posibilidades técnicas das diferentes plataformas. Eu non sei cantos xogaches a Origins. A primeira vez non flipas moitísimo. É como... Buah, chaval. É como moi tolo. E ao mesmo tempo, eles se deron de conta... Bueno, se deron de conta. Yo estaban a contar milleiros e milleiros de persoas, non? Pero era evidente xa que o propio videoxogo era unha ferramenta educativa en moitísimos lugares. Entón, eles aquí apostan por facer unha cousa moi absurda que é decir, vale, pois non xogues. Tes un modo de exploración no que podes recorrer o mapa enteiro e te podes patear todo Egipto sin xogar, en realidad. Eu son dos que empecé polo modo exploración, vale? O sea, a primeira vez que carguei Origins, me peguei unha pateada de non sei cantas horas por Egipto para arriba e para baixo, que me daba igual se logo o xogo... O sea, eu xa tiña amortizado o gasto do xogo. Claro, aí entras no mundo egipcio, que se vende solo. Eu debo dicir que despois, a efectos de mecánica de xogo, non é un xogo que me encante, pero aparte, sobre todo, aquí é como que colisionan as dúas líneas, non? Esa línea máis de bosques, natureza, que empeza no Assassin's 3, de, vale, isto non poden ser solo monumentos e que despois as fases do día non sexan absolutamente creíbles, ten que haber algunha relación coa contorna, coa idea de reconstruir monumentos. Entón, claro, Egipto era perfecto, porque Origins é basicamente monumentos moi tochos no medio do deserto. Entón temos as dúas cousas, podes pasear por zonas naturales que son increíbles, pero podes trepar unha pirámide, podes ir a ver o faro de Alexandría, podes entrar nos templos. Claro, é como é que enchufas o modo exploración, que encima leva unha enciclopedia con datos, non sei cantos, e é descomunal. Cal é o problema de Origins, dende o punto de vista estrictamente histórico e artístico? Que do antigo Egipto sabemos moito menos do que pensamos. Entón, claro, en Origins se tienen que pegar unas invenciones moi grandes para que ti teñas a sensación de estar en Tebas. Con éxito. Con éxito. Eu penso que funciona, pero claro, se estás xogando a carón dunha egiptóloga, dun arqueólogo especializado en Antigo Egipto, te vai a decir, eso non era así. Eso non era así. Bueno, seguro que ti no Renacemento tamén te puseches un pouco así, non? No Renacemento me podo poñer máis estupendo que no Antigo Egipto. Pero sí que hai unha parte aí na que teñen que extrapolar e inventar moitísimo. Eu penso que inventan ben, inventan con sentido, pero claro, é que do Antigo Egipto, insisto, sabemos moitísimo menos do que pensamos. Sabemos moito dos estratos altos da sociedade do Antigo Egipto, pero de como eran as rúas normais das cidades sabemos moi pouco. Entón, claro, eles teñen que construir cidades normais, con barrios normais onde vive a xente normal que deixou unha pegada bastante pequena no Antigo Egipto. Entón, toda esa parte a teñen que inventar e eu penso que é bastante disfrutable, pero aquí sí que se teñen que saltar o rigor histórico máis dunha vez. Bueno, podemos perdonarle, non? Se lles perdona, se lles con perdona. Odyssey que sentiches? A ver, bueno, como xa cho contei, eu que con Odyssey teño unha anécdota moi guai. A min Odyssey... O sea, eu cando enchufei Odyssey por primeira vez dixe, no, non podo xogar a isto. O sea, non me podo meter en esta mierda porque non salgo. O sea... Entón,
Odyssey foi unha das cousas que me mantivo na cordura durante a pandemia. O sea, eu me acabei Odyssey na pandemia. Estiven aí, bregando como un campeón na pandemia. Eu debo decir que para min Odyssey é o meu xogo favorito da saga, vale? O sea, me parece unha cousa absolutamente desmadrada. É como o equilibrio perfecto para min. A parte natural é maravillosa. De feito, a primeira cousa que eu fixen en Odyssey foi coller un cabalo e subir o Monte Olimpo, en canto puiden, para ver dende o alto do Monte Olimpo. E cando estás no alto do Monte Olimpo e miras ao redor, dis, buah, chaval, que barbaridade. E a partir de aí te desparramas, non? Despois, logra unha conexión tamén emocional, non? Moitísimo. A min Odyssey encantoume. A historia, curiosamente, é unha historia que está, dende o punto de vista histórico, máis collida con pinzas, pero da igual, porque o pasas genial. E despois, aquí tiñan moitísimos xacementos moi ben documentados. Claro, subirte á cabeza da estatua de Atenea, da Acrópolis de Atenas, é unha auténtica barbaridade, o sea, simplemente estar ali. Pero despois hai unha parte que me parece que é moi interesante como a reconstrúen, que é que hai un montón de elementos da antiga Grecia que non coñecemos. Entón, o que van a facer é construílos a partir da propia mitoloxía. É dicir, aquí onde todo ese elemento esotérico da saga Assassin's Creed lle serve para cubrir partes enteiras, ¿no? Como se botaras unha capa de ketchup, en plan, isto non temos nin idea de como era, bótalle ketchup. Entón, para botarlle ese ketchup, tiran de mitoloxía e funciona de maravilla. Por lo menos para o meu gusto funciona de maravilla. É unha parte que ás veces, cando nos empeñamos moitísimo no rigor histórico ou no rigor científico dunha novela, dunha película, e nos esquecemos de que os xogos, as novelas, as películas, os cómics son ficción. Non teñen que ser rigurosos históricamente. O que teñen é que ter a base de rigor que ti buscas neles para manterte dentro da historia. Entón, aquí, por exemplo, en Creta fan unha cousa que é maravillosa, que é que, como non se sabe como era exactamente o Palacio de Cnosos, se inventan un Palacio de Cnosos completamente delirante, porque ninguén sabe como era o palacio. Entón fan unha invención absoluta. Hai moitos elementos completamente inventados. O único que non me gusta de Odyssey é o póster. O sea, me parece feísimo. Me parece espantoso, porque é como super recargante, non? Parece como Las Vegas, parece un casino de Las Vegas. Pero xogando a Odyssey, a verdade é que eu disfrutei moitísimo deste xogo. E é dos poucos que volvo moitas veces para volver a visitar os lugares e para volver a disfrutar desa reconstrucción que a mí me parece absolutamente maravillosa. Dicía ao principio que na evolución de Assassin's Creed tamén hai polémicas, desafíos, e agora precisamente chegamos a unha desas polémicas, non, con Valhalla, que o pronunciaba mal, porque, bueno, en certo modo chegou a contradicir unha parte do que dicía a ciencia imperante, ou a maioría, non? Aínda que xa había algún estudo que apuntaba a presenza de mulleres, non, no mundo escandinavo como guerreiras, mas non era o relato predominante. Atreveronse a introducir ese personaxe. Estas tres últimas entregas da saga, entregas grandes, coinciden co desenvolvemento non das redes sociais, porque as redes sociais xa existían, senón sobre todo co desenvolvemento do hate en redes sociais. Odyssey xa tivo moitísimo hate pola posibilidade de xogar cun personaxe feminino e un personaxe masculino, que é unha invención, pero dá igual. De feito, eu normalmente xogo eu sempre que me deixan xogo cos personaxes femininos, aínda que sexa solo porque así fago estadística, cando despois saquen as estadísticas de PlayStation, me dá igual. Pero aquí, en Valhalla, claro, que houbera a posibilidade de ser unha guerreira da antiga Grecia, a moitísima xente lle dá un pouco igual. Aínda que están as Amazonas, pero bueno, a moitísima xente lle dá un pouco igual. Pero que houbera a posibilidade de xogar cunha guerreira vikinga, isto tocou o corazonciño de moita xente que se creen descendentes dos vikingos, eles se creen descendentes dos vikingos, eles mesmos, con seus ollos azuis. Entón, claro... Igual algún pasou polo Gaiás hai uns meses. Efectivamente. Que ocorre con Valhalla? A min en Valhalla hai unha parte que me parece moi interesante, é que o mundo vikingo non é un mundo monumental como tal. Hai edificios importantes que se reconstrúen moi ben. De feito, a reconstrucción das casas comunais do mundo escandinavo é magnífica, e sobre todo o ambiente. Aquí tiran moito desa capacidade para ambientar os fiordos, que é magnífico, é un xogo moi bonito nese sentido. Pero o que van a facer en Valhalla vai a ser tirar para intentar reconstruir non tanto o mundo monumental, porque non o hai, non é a antiga Grecia, non é Exipto, non é Florencia, senón a sociedade vikinga. E aí, directamente, se puxeron a leerse a vanguarda da investigación, porque hai cousas en Valhalla
Bueno, desto sabe moito máis a miña queridísima amiga Laia San José, que é especialista en mundo escandinavo, e que falou moitas veces de Valhalla e sabe moito máis que a min, pero é que hai cousas no videoxogo que están sacadas de investigacións científicas publicadas 7 meses antes de que saíse o videoxogo. O sea, o nivel no que se reconstrue o sistema de creencias dos vikingos, o mundo máxico, místico, religioso do mundo escandinavo, é maravilloso. E ese feito de poder xustificar, ademais, que pode xogar cunha muller guerreira porque temos indicios arqueolóxicos de que puido haber mulleres guerreiras no mundo escandinavo, claro, é que mola moitísimo. Logo se montou en redes a que se montou, porque había xente ofendidísima, ¿no? De no te lo perdonaré nunca, Ubisoft. O sea, me has roto mi infancia por poner a unha mujer guerrera. Pero a realidade é que temos indicios textuais, indicios documentais e indicios arqueolóxicos de que existían as mulleres guerreiras no mundo escandinavo. De que igual non eran habituales ou frecuentes, non o sabemos, non podemos facer unha demoscopia, pero sabemos que había mulleres guerreiras con moi alta probabilidade. Entón ese feito para min é interesante. Logo, dende o punto de vista do xogo, eu penso que Valhalla é un pouco decepcionante, non sei como vedes. A min é un xogo que, bueno, tamén é que viñamos de un nivel moi alto. Claro. Entón Valhalla me resultou por momentos, bueno, non sei se lle sacaron toda a chicha que poderían ter sacado. O que está claro que hai unha intención clara e un esforzo, non, por facer ese traballo con máis ou menos datos, pero por facer ese traballo de reconstrucción de varios mundos E sobre todo, de traballar a carón da investigación histórica, que é superinteresante eso. e que hai recursos, porque Claro. isto non se podería facer sen unha cantidad de recursos detrás importante. No, e o tema dos recursos é unha clave, non? Sabedes, bueno, os que estades máis metidos camín no mundo dos videoxogos, sabedes que Assassin's Creed ten un problemón, porque basicamente fai bastante tempo que non saben por onde tirar. Valhalla é un pouco o principio do problema, porque Valhalla é outro deses videoxogos que entra nun territorio do que xa hai videoxogos. Xa hai videoxogos de mundo escandinavo, con maior ou menor grado de realismo histórico, normalmente menor, pero que están moi ben. Entón, claro, ti tes unha saga que empeza a parecerse estéticamente a outra saga. E ese é un problema a efectos comerciales. E, ademais, eu penso que Valhalla, que se estrena xusto coa pandemia, é un videoxogo que empeza a acusarse a esa pequena grande crise das superproduccións. O sea, na época que se fixo Unity, ti chegas ao despacho dos CEOs dunha empresa grande de videoxogos e pides 150 millóns de euros para facer un videoxogo e te din como estos. Tacatrán. E a día de hoxe, que xa houbo grandes leñazos de grandes superproduccións que costaron un pastizal e non recaudaron nin a metade do que costaron, Hai máis contención. meter os cuartos nun proxecto que encima vas a ter igual un equipo de 30 persoas que se dedican á parte histórica que te van a decir non se puede usar esa espada. Pois ao final é como, igual nos estamos metendo nun jaleo bastante gordo. Bueno, despois chegou en 2023, viaxa a Bagdad. Non sei que se pode ser este escenario pois interesante dende o punto de vista que quizáis non está tan explotado no sector. Eu penso que tiñan ganas de molestar a xente directamente, non? Porque era como, mira, estades todos enfadados, pois nos vamos a Bagdad. É verdade que este xogo ademais levaba tempo en desenvolvemento. Bagdad lles ofrecía unha oportunidade única que era saltarse un poquinho as reglas históricas, porque sabedes que a Bagdad que les reconstruen é a cidade circular, co gran edificio do coñecemento no centro, é unha cidade que sabemos que existía, que está moi descrita nas fontes, pero son fontes que non son ilustrativas. É dicir, son fontes que che din Bagdad era así e asá, tiña o grande edificio no centro e tal, pero non sabemos exactamente como era. É dicir, vale, e o resto da cidade exactamente como era. Entón eu penso que lles deu un pouco de liberdade para decir, bueno, aquí podemos ser fieles á historia ata un certo punto, esa historia é o suficientemente ambigua como para que nos permita facer reconstrucións e volver un pouco a un entorno máis de confort, non unha zona de confort no sentido de que non vamos a ter que estar digitalizando a mitad das igrexas de París para metelas nun videoxogo, sino que podemos inventarnos cousas coherentes. Disfrutar tamén, relaxarse un Claro. pouco, non? É un pouco de esparrame, o mirarse un poquinho de esparrame está guai, pero bueno, eu penso que xa lle colle unha época complicada para a propia saga. Estamos chegando ao Estamos chegando ao final presente, increíble. deste percorrido dos 14 xogos principais, chamémolos así. Así que ide pensando, se vos apetece, preguntarlle algo al barroquista, a Miguel Ángel, algunha dúbida, algún comentario que queirades facer, porque abriremos nuns minutiños un turno de preguntas para que tamén participedes.
Bueno, volve a sufrir Assassin's Creed ataque en redes con Shadows. Bueno, de Shadows non sei se o vivichedes, pero foi moi curioso. Eu vos Case nada escapa na actualidade. É moi difícil non meterse nun charco. No, en redes hoxe en día non te metes nun charco de ninguna forma, vamos. O sea, simplemente entras e dis bos días e xa se lía. Serán vos pa ti. O hate funciona así, quero dicir, é a vida, non? Pero Shadows foi unha cousa moi complicada, non? Eu vos recomendo, porque aparte estiven falando por teléfono con el onte, precisamente porque Shadows é o único xogo da saga que eu non xoguei. Entón, coñezo toda a parte polémica e toda a parte histórica, pero vos recomendo a Jonathan López Vera, non somos primos, polo segundo apelido, pero Jonathan López Vera, que ten canle de YouTube, ten redes, é un especialista en historia xaponesa, doutor en historia xaponesa, que seguiu moi de perto todo o desenvolvemento do proxecto. E claro, en Shadows hai dous problemas. O primeiro, se chocan cos tópicos, moitísimo, e se introducen elementos que están moi mitificados, o mundo samurai, ¿no? Que está moi mitificado, incluso todo este mundo dos Black Ops xaponeses, ¿no? Os ninjas, que sabes que non existen, nunca existiron. Entón, claro, cada vez que un historiador di en voz alta os ninjas non existiron, ese historiador morre en extrañas circunstancias. Pero seguro que molestou máis o negro. O samurai negro. O do samurai negro foi un Cristo espectacular. Non? Claro, xa estamos na época na que todo que ofende é woke, todo que tal... É curiosísimo porque ademais sabedes que o samurai negro de Shadows está documentado históricamente. Isto explica moito mellor Jonathan López Vera Camín, pero non era un sirviente, era un samurai. O que pasa é que ti estás flipándote demasiado co que era un samurai, o mellor. Entón ese é o problema. Falando con Jonathan me comentaba que o xogo volve un pouco á senda dunha reconstrucción histórica moi precisa, que no caso de Xapón ademais é moi relevante, porque hai que recordar que Xapón, case todos os monumentos que aparecen no videoxogo non existen, ou están moi modificados. É dicir, bueno, o Shadows se centra moito, sobre todo na zona centro de Xapón. En esa zona houve moitísimos bombardeos na Segunda Guerra Mundial, ao que se suma o feito de que en Xapón non teñen a mesma idea de monumento que temos en Europa. Para nós, a nosa idea de monumento é un edificio que se é do século XII non cambiou moito dende o século XII. Pero en Xapón, que os seus grandes templos están feitos de madeira e de outros materiais perecedeiros, eses templos se reconstrúen periódicamente. De feito, sabedes que hai templos incluso que se reconstrúen cada 25 anos religiosamente e, polo tanto, o templo que ves hoxe non o vas a poder visitar dentro de 20 anos porque será outro, non? Entón, para Shadows fixeron un traballo de reconstrucción super estricta dos espacios, das cidades, non? Non de Tokio porque non toca, históricamente. Entón, ese rigor histórico está moi conseguido. E despois en Shadows aparecen moitísimas personaxes históricas, non? Por exemplo, aparece unha personaxe histórica coa que eu teño unha pequena historia de amor-odio, que é Toyotomi Hideyoshi, que probablemente coñezades. Vos vou a contar unha destas intimidades que non se pode contar, vale? Na primeira edición, na primeira temporada del Condensador de Fluzo, a mí me tocou facer unha sección que a tiña que ter feito outra persona, pero non podía. Ao final non puido. E a tiven que facer eu. Típico que te dan el guión antes de salir. El marrón. El marrón. E en ese guión había un montón de nomes propios que a mitade non me sonaban moito e estaba Toyotomi Hideyoshi. E eu non fun capaz de decir Toyotomi Hideyoshi, que a día de hoxe é o único señor da historia xaponesa que podo decir en calquera momento, vale? Estou ás 2 da tarde tomándome un café e me dis, nombra un personaxe histórico... Desde entón practicando na casa. Da historia xaponesa, Toyotomi Hideyoshi. Sin embargo, no momento en directo, durante a grabación, non me acordaba do nome. Curiosamente, Jonathan é especialista en Toyotomi Hideyoshi, non? Vou cheirar un chupito cada vez que o digas. Cada vez que diga Toyotomi Hideyoshi, chupito, non? Entón, falando con él me comentaba que para alguén que controle de historia hai unha cosa que é moi bonita e que xa aparece nas anteriores e que fan moitos guiños. É dicir, se controlas o período do que se está a falar, fan pequenos guiños, incluso na parte contextual, nos diálogos das personaxes, que son pequenas bromas sobre cousas que sucederon realmente. Entón, claro, a xente que é moi nerd da historia xaponesa, en Shadows flipa por colores. Pero Shadows ten o mesmo problema que Valhalla, o mesmo problema que algunha das outras entregas da saga, é que videoxogos de samurais xa hai. E videoxogos de samurais brutales xa hai. Entón, claro, están a pisar un fregao que, como me decía Jonathan, literalmente me dicía onte, Shadows pois é un 9.
pero que hai outros videoxogos que seguro que coñecedes de Mundo Samurai que son un 10. Entón, claro, na balanza é como está moi guai el Shadows, pero se quero xogar no Xapón histórico, teño outras opcións. Sí, pero probablemente a fidelidade que hai, non? De xogadores e xogadoras, polo menos o van probar. Claro, igual o interesante, igual sirve hasta como campaña de promoción para eses outros xogos, non? Porque hai xente que vai xogando todos os Assassin's Creed ou máis ou menos os intenta xogar e probablemente o mellor moita xente é a primeira vez que xoga nese contexto histórico, non? Ou nun escenario do Xapón histórico, do Xapón feudal. Entón, nese sentido é moi interesante. Eu teño pendente, pero claro, xa sei que se me meto en Shadows vou necesitar outra pandemia para xogar a isto. E Cálculo de horas. Eso o médico non mo recomenda. Claro, un Assassin's Creed medio, xogando moi peladito, sin meterte moitas misións secundarias, 100 horiñas as precisas ben, 100 e pico. Entón, claro, 100 e pico horas nun xogo moi narrativo, a maioría dos seres humanos non as teñen, que penso que é outro dos grandes problemas que ten a saga, non? Ao final, ese nivel de obsesión pola narrativa e polo detalle, eses mapas maravillosos que disfrutas moitísimo explorándoos, tes que telo tempo. Claro. E a maioría da xente que igual ten o tempo para poder meterse, igual non lle emociona tanto como me emociona a min A parte histórica. subirme ao casco da Atenea Prómacos da Acrópolis de Atenas porque soy un friki e ao mellor a xente que ten tempo non é tan friki. Bueno, podemos, se vos apetece, abrir esta conversa a vos, enseguida te achegan o micrófono. A xa dos non xogaches, non sei se botas en falta algunha época histórica que diste, gustaríame? Esa pregunta é moi boa. Hai que presionar, somos poucos, vale, pero hai que meter presión para un Assassin's Creed Camino de Santiago. Porque é un filón que flipas. Non me digas... É un filón que flipas, tes cidades, catedrais, zonas naturais, xente camiñando polos camiños a todas horas como no Assassin's Creed. Ti non lle des ideas a Xunta, que rapidamente... Hai que meter presión, un Assassin's Creed Camiño de Santiago. Quen se anima por aí a facer unha preguntiña? Non escoitamos ben, non sei se ti consigues escoitar, Miguel Ángel. Non, que como están os altavoces palí... Vale, nada. Ahora sí. Perfecto. Nada, gracias por la charla. Eu quería facer unha pregunta sobre Valhalla. Valhalla. Porque comentabas como levar a cabo esta recreación do mundo nórdico, sobre varios elementos da sociedade, pero é certo que transcorre moito tamén no que chegou a ser Inglaterra. Entón aí pois vemos esa recreación da natureza, na campiña inglesa, hai monumentalidades nas iglesias, e sobre todo que estáis nesas ruínas romanas que espallan por a terra, que, bueno, é interesante que non acabe de ser de todo realista, porque sei que non que igual exagerar un pouco a escala. Entón, eu seguramente quería saber se tens algún comentario ou algún dato interesante sobre esa recreación, sobre a representación da romana. A ver, eu penso que Valhalla, aparte, está moi condicionado polo feito de que o desenvolvemento de Valhalla coincide no tempo co éxito da serie Vikings. O sea, coa supermoda dos vikingos heavy metaleros, como lle chamo eu. Entón, claro, hai moita influencia do que se vai vendo en Vikings no propio videoxogo. E esa presencia, sobre todo da Inglaterra medieval, eu estou de acordo en que me parece extremo. O sea, esa presencia das ruínas romanas me parece moi divertida. Me parece que reaproveitaron bastante. O sea, a mí me parece que hai aí algúns modelados que me resultan levemente familiares de Brotherhood, vale? Porque aí hai un par de arcos romanos del Coliseo en mitad de la campiña inglesa, que un pouquiño sospeitosos igual que son. Pero claro, eu penso tamén que aí é onde eles teñen que cubrir, non? Igual que en Antiga Grecia, en Odyssey, eles cubren a partir de mitoloxía e fantasía, que me parece a maneira máis honesta de cubrir, cando non tes, pero é unha opinión miña. O sea, eu, por exemplo, nas películas de ciencia ficción, cando se acaba a ciencia, a mí me parece fantástico que empece a fantasía, vale? Pero hai xente que se pon moi nerviosa. Entón, eso, pois, hai todo tipo de opinións. Pero eles aí tropezan con que a Inglaterra alto medieval está moi mal coñecida. Entón, claro, a Inglaterra alto medieval está relativamente mal coñecida máis aló de 4 ou 5 núcleos. Eles teñen que xerar un mapa enteiro no que aparecen moitísimos lugares, Wessex, Sussex, e todo isto, de onde o sacan? Ao final, bueno, vamos a tirar de ruínas romanas, vamos a tirar de... como decilo, de iglesias sin estilo. Hai moitos edificios que non teñen ningún estilo, porque o que eles son capaces de construir é, bueno,
tería que haber unha igrexa, pero que non sabemos como eran as igrexas desta época, que probablemente eran de madeira, eran cousas moito máis temporais, igual máis parecidas ao que hoxe en día son as igrexas pois das Islas Shetland ou de Escandinavia, non? Igrexas máis temporais, entón eles teñen que inventar. E ao momento de inventar, igual se lles pasa un pouco a frenada. Hai un caso concreto que agora non recordo cal das cidades é, que basicamente é unha cidade romana metida no medio de Inglaterra cun montón de musgo. Seguro que vos lembrades de cal falo, non? Que tes un par de misións que tes que recuperar 4 cousas, tal. A mí me parece un pouco exagerado, o sea, me pareceu demasiado de cartón pedra porque non resulta creíble. Ese é o gran problema da ficción histórica, en xeral, é que non existe o rigor histórico na ficción. Ti podes ser riguroso a unha serie de cousas, pero é imposible que o saibas todo. Entón vai a chegar un momento no que tes que inventar. En Valhalla sí que ás veces inventan cousas que a mí me parecen un poquinho forzadas. Penso que por aquí... Ela. Boas. Vale. A primeira. Hai un tema que eu sempre intento desmitificar, que é un pouco o que comentaba do rigor histórico, sobre todo cando falamos de ficción. Ti cando falas de historia, cando das unha clase de historia, tes que ser o máis riguroso que poidas. Sempre. Pero cando escribes unha ficción histórica e podes estar a escribir o guión dun videoxogo, o rigor é opcional. Tes que elexir, é como unha barra de intensidade dun filtro de Instagram, canto nivel de rigor queres. O problema da saga Assassin's é que ás veces se puxeron a barra tan arriba de rigor histórico que despois manter ese nivel de rigor histórico é prácticamente imposible, en moitos casos. Despois, claro, isto sucede constantemente. O feito de que aparezca un samurái rubio non pase nada, pero aparezca un samurái con rastas e entón empeza o problema, é a sociedade na que vivimos. É dicir, aparece unha actriz loira facendo de Cleopatra, non pasa nada, aparece unha actriz negra facendo de Cleopatra e se monta de Dios. E os dous casos son ficción, porque non sabemos exactamente como era Cleopatra. E eu tiven un funeo que non vos facedes unha idea por decir isto en redes. Pero é que é a realidade. Non temos ningún retrato verídico. Quen pense a estas alturas do mundo que os retratos de fai 2000 anos eran realistas non entende nada de historia da arte. Xulio César non tiña a cara que sale nos retratos, nin Augusto tiña a cara que sale nos retratos, porque os Augustos que vemos por todo o mundo se fixeron cando Augusto tiña 60 anos. E nos retratos ten sempre 35. Así que non son retratos realistas. Entón, ao final, hai unha parte do realismo na que tes que facer concesións, que son as famosas licencias históricas. Eu particularmente son moi tolerante coas licencias históricas porque me parece que son necesarias, primeiro, para que avance a narración ou a ficción, para que se poidan construir diferentes tipos de ficción, e sobre todo porque creo que é moi importante entender que a ciencia histórica é unha cousa e a ficción é outra. Entón, no mundo das novelas existe o mesmo. Ti tes novelas coa pretensión de ser increíblemente rigurosas, como por exemplo Bomarzo, de Mújica Laínez, que é enfermiza, e despois tes novelas históricas que se acaban camuflando de outra cousa, como Xogo de Tronos, que basicamente Xogo de Tronos é unha novela na que este señor dixo me apetecía hacer unha novela histórica, pero me van a dar tanto por saco que me voy a inventar unha novela de fantasía porque aí podo facer o que me dé a gana. Pero hai moitísimos máis elementos históricos en Xogo de Tronos, si quitas os nomes e quitas os lugares e quitas as personaxes, os procesos históricos son máis realistas que moitas novelas pretendidamente históricas. Pois eso pasa cos videoxogos. Assassin's Creed ten partes que non teñen ningún sentido histórico, pero ten partes que sí que o teñen. Entón se están apoiando constantemente nesa historia, non nesa idea. Entón, case máis credibilidade que tanto rigor, non, do detalle. Claro. Máis importante a credibilidade. Efectivamente, a verosimilitude, mundo, non? a verosimilitude me parece máis importante. E sobre os meus momentos favoritos, a min que me mola moitísimo que Leonardo da Vinci sea un buenorro de melena rubia. Porque o que era él.
Claro, o sea, Leonardo da Vinci era un tío que iba por Florencia adiante, por Milán adiante, e a xente decía, guau, que bueno está. O sea, entón me encanta que non sexa o típico Leonardo da Vinci de toda a vida, coas barbas que se ve sempre, o tipo Dumbledore, vaya, porque sabedes que Dumbledore basicamente está baseado incluso estéticamente en Leonardo da Vinci. Se nota moito no segundo Dumbledore das películas, no de Michael Gambon, non tanto no de Richard Harris, non ese aspecto como de xenio medio trallado, e o Leonardo da Vinci que temos na iconografía. Entón a min as escenas con Leonardo da Vinci me encantan, porque é un pouco jeta. Entón me fai gracia, me fai moitísima gracia. A toda a parte do Renacemento a mí me encanta, me gusta moitísimo. E logo o tema dos Borgia tamén me gusta bastante, aínda que zurrarlle tantos Borgia a mí me cansa, porque os pobres teñen moi mala fama, peor da que merecen, pero todas esas partes me gustaron moitísimo. Algunha cousiña máis por aí? Alguén máis que lle apeteza facer unha pregunta, unha aportación, un comentario? Contradicir a Sí, podedes Miguel llevarme a Ángel contraria, incluso. que non pasa nada. Xa. O presente desde o 3 no 4, a revisar non moi ben, non voy a quedar, e a partir de aí, isto xa falo como fan da saga, como historiador, como vestí ahora o tema de que o presente este deixando cada vez máis de lado. A ver, hai episodios nos que cada vez que se desconecta e salta ao presente te colles un cabreo espectacular. Entón, é como, outra vez este plasta, por favor. O sea, podemos centrarnos. Entón eu penso que si é certo que ás veces non está tan mal resolto, lle dá un pouquiño de variedade, incluso te permite desconectar un pouco, sobre todo naquelas entregas da saga que son particularmente adictivas, porque xusto cando saltan ao presente é un momento no que dis, bueno, pues apago. Pero sí que me dá a sensación de que a día de hoxe, no desenvolvemento de calquera videoxogo desta escala, hai unha necesidade tal de agradar ao público que a mí me dá a sensación de que ese desdén pola parte do presente vai un pouco porque saben que hai moitísima xente que non lle interesa esa parte, non? Entón é como, bueno, pois isto si non sucede tampouco pasa nada serio. O problema aí é que hai guións mellores e guións peores. Hai algúns Assassin que teñen guións moi bons e hai algúns Assassin que teñen guións bastante frouxos. E ese é o problema. Se ti consigues guionistas de calidade que te armonicen ben todo ese elemento, vai a funcionar máis ou menos ben e a xente non vai a desconectar cando salta ao presente. Pero penso que ao final é como quitarse unha parte un pouco incómoda, non? Por exemplo, a mí un dos momentos, antes me preguntabas por un dos meus momentos favoritos, un dos momentos que máis frustrante me resultou unha saga é en Unity o salto cara adiante no tempo en París, para que podas ver a Torre Eiffel. Pero claro, si vamos a saltar cara adiante en París, entón déixame ver máis de París. O sea, porque está tremendamente limitado ese salto, entón é como, me estoy enfadando seriamente, non? Porque vale, si ten que estar a Torre Eiffel e non pode estar a Torre Eiffel se estamos na Revolución Francesa. Pero eses saltos de tempo, eu penso que ás veces están ben xogados e ás veces simplemente son recursos, ás veces incluso recursos técnicos. Gracias. Podemos tamén dicir que, bueno, é un bo exemplo de... Ás veces os videoxogos, non sei se hai unha visión un certo modo estereotipada ou incluso negativa. Esta saga pode ser un bo exemplo de que ten moitas cousas positivas. A parte da diversión, do ocio, que per se non é nada malo, pero hai a veces esta visión negativa por parte de algúns sectores. Vamos, ponlle as más do teu fillo ou filla tranquilamente un Assassin's Creed que vai a aprender, desfrutar e aprender tamén. Sí, a ver, hai como clichés, non? Hai produtos culturais que teñen un prestixio per se, como por exemplo os libros, non ten por qué, quero dicir, hai libros malísimos e libros boísimos, o cinema ten un prestixio notable, igual as series non teñen tanto prestixio, pero tamén hai películas malísimas e series magníficas, e no caso dos videoxogos, pois sucede un pouco o mesmo. Moitos dos xogos do Assassin's Creed son mellores que moitísimas películas históricas, pero moitísimas. E isto é así, e non ten nada malo. E de feito hai unha cousa que me parece superinteresante, é que de todo o que saiu da saga Assassin's Creed, probablemente o peorcísimo é a película. O sea, que mira que ten mérito
con Fassbender, con esa xente facer unha película tan mala. É como, non me lo puedo creer. E encima en España, sí, non, é que xa para redondear. Pero a película particularmente é moito máis frouxa que os xogos. Os xogos teñen moitísima máis narración. E hai momentos dos xogos que son absolutamente, dende o punto de vista narrativo, son maravillosos. O sea, eso que vos decía antes, eu recordo perfectamente a primeira vez que me subín ao Monte Olimpo en Odyssey, porque é unha pasada, é unha auténtica pasada, a efectos de ambientación, a efectos de música. A música dos Assassin's Creed, non de todos, pero de moitos dos Assassin's Creed, é increíble, pero absolutamente increíble. Mellor que a de moitas películas e mellor que a de moitas series. Penso que nos dá tempo a unha última pregunta, se hai alguén que queira facela, algún último comentario. Sí, unha última. Non nos podemos extender moito coa resposta, pero... No. Boa tarde. Xa vimos que hai como unhas 14 edicións dos videoxogos e que moitos hai triloxías que se ambientan nunha mesma época histórica, pero en xeral cada entrega salta unha parte diferente do mundo, a uns contextos históricos, os monumentos, pero o planeta, o mundo é limitado e vai chegar un momento en el que no que xa non haxa monumentos ou épocas históricas ou simplemente xa non teñan o que a xente quere ver, porque non lle interesa esa zona ou esa época histórica. Claro. Que futuro lle ves a saga daqui en adiante? Actualmente ten un futuro moi complicado, porque moitas das culturas interesantes e tolerables por boa parte dos xogadores de Occidente, que é un tema, xa están collidas, e agora empezan a ter que explorar territorios que serían interesantísimos, pero que habería que ver exactamente como levarían os xogadores occidentais. Penso América, culturas americanas, que nin as tocaron de momento, penso subcontinente indio, que nin o tocaron de momento, e sobre todo penso en China. Entón, que pasa? Aí hai un campo maravilloso para facer Assassin's Creed, pero como toques esas culturas, isto promete que a vikinga guerreira e o samurái negro se van a quedar en nada, en comparación con se volcan nun videoxogo, por exemplo, a riqueza das culturas mesoamericanas anteriores á chegada dos europeos, ou todo o que son as culturas andinas anteriores á chegada dos europeos, que ten un filón infinito, pero que a xente se pode enfadar moitísimo. Porque, por Grazas. Gracias. Porque, por exemplo, no tema dos imperios tampouco se meteron en moito No, fregado, non? imperios quedan moitísimos, si será por imperios. Bueno, pois grazas, Miguel Ángel, por esta conversa, por ensinarnos, como sempre, algo de arte e de historia, el barroquista. Nada, convidamos vos a seguir desfrutando deste Pixel a Feira, a seguir participando nas seguintes actividades. Un placer tamén que nos acompañedes nesta tarde e a todas aquelas persoas que tamén nos están a seguir dende as súas casas ou, bueno, a través do streaming. Un placer. Graciñas.